Ola, benvidos e benvidas todos e todas a un novo curso do Bacharelato a Distancia para persoas adultas do IE San Clemente. O meu nome é Víctor Lourido, son o director do centro. Acompáñame nesta presentación a miña esquerda Raquel Rodríguez, que é a xefa de estudos destas ensinanzas, e a miña dereita Carlos Doval, que é o coordinador. Eu, para comezar, simplemente, sobre todo para os que sexades novos, recordarvos ou dicirvos que a matrícula, que xa está aberta, é moi importante que a fagades canto antes, faise online, a través dunha páxina web, tedes a información na web do centro, a páxina web é matrícula.iesanclemente.net. En cuanto fagades a matrícula, xa vos vai a chegar ao voso correo electrónico as credenciais, o usuario e a contrasinal para poder entrar á aula virtual. Iso sí, non vos esquezades, este acceso é temporal, por lo tanto non vos esquezades de enviar a documentación necesaria, xa os vai a decir a aplicación de matrícula calé, por correo postal ou vir a entregala en persoa ao centro para rematar de formalizar a vosa matrícula. Ben, doulle o paso entón a Raquel, que os vai a explicar o funcionamento destas ensinanzas. Moitas grazas, Víctor. Benvidos e benvidas a estas ensinanzas. Eu desexo vos que teñades un moi bo curso e que consigades os vosos obxectivos e as vosas metas, que sexa moi fructífero. Ben, vou vos dar unhas pequenas indicacións sobre as peculiaridades deste tipo de ensino e sobre o uso un pouquiño da aula virtual, sobre os calendarios. Ben, unha vez matriculados, como vos acaba de explicar Víctor, xa poderedes acceder ás aulas virtuais. Todo o alumnado novo o primeiro paso que debedes dar xa, canto antes, o acceso ás aulas virtuais da vosa matrícula. Teredes acceso a tantas aulas como as materias da vosa matrícula. Ben, aquí teño aberta esta aula de Física e Química de primeiro bacharelato para explicarvos un pouquiño a organización das aulas e seguir esta como modelo. De acordo? No menú principal tedes en todas as aulas as mesmas entradas. Área de comunicación, tabuleiro de novas do profesorado. É moi importante que, como alumnos destas ensinanzas a distancia, unha vez que accedades ás aulas virtuais, canto antes vos presentedes ao profesorado da aula. Moi importante, porque así deixades o anonimato, deixades de ser alumnos ou alumnas anónimos e o profesor ou a profesora vai vos coñecer. É moi importante esta cercanía co profesorado, que o profesorado saiba das vosas circunstancias, das vosas dificultades con respecto á materia ou as materias e dos obxectivos que tedes para este curso. Ben, para así podervos dar esa axuda individualizada. Entón, para poder ter uns bons resultados, a miña recomendación, uns bons resultados, unhas boas cualificacións e acadar esas metas que vos propoñades, é moi importante o acceso, un acceso ás aulas virtuais que sexa polo menos de 2 veces a semana, se é posible. Entonces, o voso traballo, o voso esforzo, a vosa dedicación e horas que botedes nas aulas virtuais, conxuntamente co apoio directo do profesor, en ese contacto directo co profesor ou a profesora, vai vos dar esa fórmula para chegar ao éxito, de acordo? Entonces, moi importante o traballo nas aulas virtuais. Nas aulas virtuais tedes todo, tedes os recursos, os materiais, digamos, propios, os temas, as unidades didácticas, os contidos da materia, pero tamén tedes tarefas, tedes exercicios, actividades que podedes facer e entregar ao titor. O traballo, estas actividades, estas tarefas non son obrigatorios, pero sí que son moi recomendables para a vosa evolución dos vosos estudos. Ben, e para a preparación, por suposto, dos contidos dos exames.
Todo isto está nas aulas virtuais. Nas aulas virtuais tedes os vídeos que son as clases propias do profesorado, que o profesorado grava e publica nas aulas virtuais. Eses vídeos os podedes ver ás veces que necesitedes. Ben, isto por un lado, a vosa adicación e a horas que botedes na aula virtual. E por outro lado, o contacto co profesorado. O contacto co profesorado pode ser de diferentes maneiras. Obviamente, sendo este un ensino a distancia, vaimos ter unhas titorías telemáticas en videochamada, videotitorías chamamos. Dende aquí, dende o menú principal, podedes solicitar esa videotitoría, como vedes aquí, en solicitude de videotitoría. Ben, aquí tamén poderedes acceder ao horario de profesor. É importante saber o horario para saber que horas ten disponible para atendervos. Ben, titorías multimedia, en primeiro lugar, estas videotitorías, pero tamén podedes contactar co profesorado de xeito telefónico, vendo o horario do profesorado e chamando ao centro nos teléfonos de consulta que aparecen no documento calendario que vou vos amosar un poquinho despois. Despois desta outra opción, esta outra vía, tamén tedes o correo da aula, da propia aula. Tedes aquí arriba, na barra de arriba, neste icono de sobre, o acceso aos correos. Poderedes estar en contacto continuo co profesorado enviando estes correos. Esta é a fórmula máis directa e máis rápida que poderedes usar. Igualmente, falamos dunha última opción que non é a que ides empregar normalmente, que é a titoría presencial. A titoría presencial vai ser algo excepcional, porque o alumnado a distancia, por eso ten as outras fórmulas, outras vías de contacto co profesorado. Sin embargo, se alguén ten ou precisa esa relación presencial ou esa necesidade, ten necesidade, o comunicará ao profesor ou á profesora e acordarán unha data. Ben, esas son as maneiras de contactar co profesorado que, xa digo, tedes aquí nas aulas virtuais. Aquí no menú principal ides acceder a unha sección moi importante que é a aula de titoría do bacharelato. Entón, se entrades aquí, veredes, vou vos explicar un pouquiño en que consiste esta aula de titoría da formación a distancia. Ben, aquí en esta aula está a xefatura de estudos, neste tabuleiro de anuncios, perdón, entro en bacharelato, disculpade, estamos en bacharelato. No tabuleiro de novas, aquí xa tedes unha nova publicada que publiquei estes días para darvos un pouquiño a benvida e cun resumo do que estou a falar agora, e que podedes xa ler en canto que irades. Tedes o acceso unha ligazón directa aquí para ver as vosas notas, e tedes dous foros, o de coordinación do bacharelato a distancia, que vai levar o noso profesor Carlos do Valdavite, que temos aquí, que vos vai falar despois de que se trata este foro, e despois tamén temos un foro de orientación que leva a nosa orientadora do centro, Emilia Lamelas Fariña, e que tamén no que podedes contactar con ela para consultarlle calquera asunto que teña que ver coa orientación académica e se o alumnado que teña necesidades educativas especiais tamén pode contactar coa orientadora para que xestione o seu caso. Ben, vou acceder agora aos calendarios. Aquí, como vedes, tedes os calendarios do curso. Temos o de primeiro de bacharelato e o de segundo de bacharelato. Os calendarios é fundamental que xa teñades un acceso que os imprimades, os podedes descargar, porque os calendarios son a folla de ruta do curso. Vou vos comentar simplemente por riba, para non estenderme demasiado, como se organiza o curso nos bacharelatos. Ben, o curso está organizado temos avaliacións, 3 avaliacións, e tamén temos unha convocatoria
ordinaria, final ordinaria, e un examen final extraordinario para ambos cursos. Tedes as datas están postas no calendario e xa as podedes revisar. As datas de exames aquí son fixas e inamovibles, tedelo que ter en conta. Se algún de vos, por algún motivo determinado, non se pode presentar a un examen, non pasa nada, as convocatorias non corren. Non presentarse aos exames non vai penalizar en ningún caso. O alumno ten dereito a presentarse aos exames das convocatorias que poida ou que desexe. De acordo. Con respecto aos exames de primeiro bacharelato, de primeiro tedes aquí as datas, e que pasa o alumnado de segundo, os que sodes alumnos de segundo, pero tedes materias pendentes de primeiro, e tedes que ter en conta que ides ter que decidir este curso, ao longo do curso, con antelación, tedes que decidir se queredes adiantar os exames finais das materias de primeiro de bacharelato para poder optar a matrícula ordinaria das PAU, ou se pola contra non tedes esa meta ou ese obxectivo de acabar e titular este ano, entón vos interesa máis facer os exames de primeiro nas datas do curso de primeiro, de acordo? Por iso hai dúas, como vedes, hai distintas datas, onde pon exames pendentes ordinaria e onde pon exames finais ordinaria de primeiro de bacharelato. O alumnado de segundo, solo o de segundo con materias de primeiro, será o que ten que decidir que é o que máis lle convén. Ben, na aula de titoría ides ter esta información con moita antelación, xa vos digo, normalmente antes de que acabe este ano, en decembro, enviareivos xa esta información, para que cada alumno ou alumna decida, estude ben as súas reflexións ou pense ben nas súas circunstancias, na súa situación e tome a decisión que desexe. Se tedes dúbidas con respecto a este asunto, a este tema, eu estou disponible para resolvelas, por suposto, cando necesitedes. Ben, nos calendarios, pois vamos ao de bacharelato, igualmente, sabedes que segundo de bacharelato é un curso que acaba moi pronto, e acaba moi pronto xustamente polos exames das PAU. Entón, temos tres exames, as tres avaliacións, e despois final ordinaria, final extraordinaria. Tedes aquí as datas. Onde pon notas nos calendarios, eso que significa? Significa que en ese día, nesa data, temos as reunións de avaliación do profesorado. Entonces, poñense as vosas notas en ese momento, unha vez remate a avaliación, poderedes consultar as vosas cualificacións no lugar onde vos indiquei antes. Despois tedes unhas datas tamén de revisións ou reclamacións. O alumnado ten dereito a facer a revisión do seu examen. Teredes que seguir o procedimento que aparece nas aulas virtuais, de acordo, para contactar e revisar o examen. Ben, os exames de primeiro de bacharelato ides ver no calendario que son en luns e mércores. Os exames de segundo son martes e xoves. Eso é así ao longo de todo o curso, pero hai unha excepción, é moi importante que a teñades presente. Hai unha excepción con respecto ao curso de primeiro de bacharelato. Os exames para o alumnado que ten pendentes para a convocatoria extraordinaria de primeiro de bacharelato son coincidentes cos exames da extraordinaria das materias de segundo de bacharelato. Coinciden, son en martes e xoves en lugar de luns e mércores, de acordo? Son a principios de xuño. Esta información vola vou, por suposto, vola vou proporcionar, volo recordarei, insistirei, xa que é unha excepción, para que ninguén se despiste. Moi ben, nos calendarios tedes máis información, porque o documento non só é
as datas, o documento consiste tamén en unha información rápida e express sobre o funcionamento destas ensinanzas, para que ninguén estea perdido. Ben, entón, agora, como xa expliquei, vou ir baixando, porque xa expliquei bastantes cousas. Eu insisto vos, sí, en dedicar tempo a entrar nas aulas virtuais e en traballar nas aulas e no contacto co profesorado. Ben, máis cousas que tedes aquí, tedes os datos, aquí tedes sí, os datos os nomes do profesorado para que imparte cada materia e os contactos telefónicos, que son o teléfono do profesorado nos departamentos nos que se vai a topar nas horas de atención ao alumnado. Ben, dos exames, xa vos comentei que as datas son fixas, inamovibles. Os lugares de examen sí que é algo que tamén tedes que saber, as localidades. Os exames, por suposto, son presenciais, son sempre presenciais. Os exames teñen lugar aquí, no IES San Clemente, pero tamén desprazámonos a distintas sedes, que son os centros EPA de A Coruña, de Lugo, Ourense, Pontevedra, Ferrol e Vigo, e tamén os exames fanse tamén no IES Monte Castelo de Burela. Todos estes exames son vixiados por profesorado do centro, do IES San Clemente, desprazado aos centros. Ben, nos tamén atendemos a alumnado, solo a título informativo para que saibades, atendemos a alumnado tamén de centros penitenciarios, de Monterroso, Bonxe e Pereiro de Aguiar, e tamén atendemos a alumnado de centros de menores. Por exemplo, Palavea, Coruña ou Montefiz en Ourense. Ben, máis cuestións, aquí tedes o protocolo que todo o mundo ten que respectar para os exames, son as normas que todos debemos cumplir, e sí que vos animo a que leades con calma estas indicacións para cumplir nos exames. Tedes en cada calendario, no de segundo e no de primeiro, os horarios dos exames. Horarios des exames son fixos, son así para todo o curso. E como xa vos indiquei, os exames de segundo, martes, xoves, de primeiro, luns, mércores, a excepción da data da que vos falei. Ben, hai coincidencias, porque, como vedes, moitos veredes, vaya, pero si es que coinciden moitos exames na mesma franxa horaria. Ten que ser así porque non podemos pasarnos toda unha semana facendo os exames. Entonces vos, o alumnado que teña coincidencias, terá que avisar ao profesorado e nos proporcionaremos esos tempos do descanso a maiores, de maneira que poidades contar con media hora máis. De todas formas, o profesorado sabe que os exames que teñen que poder rematarse no tempo, aínda que haxa coincidencias, co cal non van ser uns exames moi extensos. Ben, tedes aquí información sobre as cualificacións, onde poder ver os exámenes, eso xa creo que xa queda claro, as convocatorias que existen, que tedes, e non sei se me queda algunha cousa. Bueno, comentarvos, quería aproveitar tamén esta benvida para saudar tamén ao alumnado simultáneo, darlle a benvida igualmente, porque o alumnado simultáneo son alumnos que pertencen a outros centros da nosa comunidade, pero que van cursar materias soltas con nós, online, a distancia. E quería darlles a benvida igualmente, que teñan en conta que teñen que estar moi atentos aos calendarios e que as normas ou todo o que acabo de comentar aquí tamén vale para eles. Únicamente, o único que non vale é o de revisar a nota, porque a nota non vai sair aquí, porque vai sair no seu centro. Calquera dúbida que teñades, todos, tanto ao alumnado xeral noso como ao alumnado simultáneo, por favor, podedes consultar a xefatura de estudios, na dirección, calquera de nós vos atenderemos sin ningún problema, o coordinador.
E xa non quero estenderme máis, darvos unha calurosa benvida. Eu espero que veñades con moitas ganas, con moito entusiasmo, con moitas ganas de traballar, porque eso vos dará a consecución, axudará a que consigades os vosos obxectivos e as vosas metas. Feliz comezo de curso. Gracias. Moitas grazas, Raquel. Tedes toda a información moi clariña nestes apartados, na aula virtual, na aula de titoría, na nosa páxina web. Doulle a palabra agora a Carlos Doval, que seguro que vos vai dar algúns consellos dos que podedes botar man durante o curso. Vale, moitas gracias, Víctor. Gracias, Raquel, por explicar o funcionamento da aula virtual. Pola miña parte, dúas aportacións, nada máis, vale? A primeira é o funcionamento do Foro de Coordinación do Bacharelato a Distancia. Neste foro eu vou estar detrás para responder as dúbidas que teñades, pero quero recordarvos que vai ser un foro de consultas xerais sobre o bacharelato. Por exemplo, dúbidas sobre as datas dos exames, os lugares de presentación, dúbidas sobre as probas de acceso á universidade. Esas cousas podo respondelas dende ese foro. Se tedes dúbidas sobre as materias ou dúbidas específicas para algún profesor que vos estea a impartir algunha das materias, teredes que referirvos a eles, vale? Entón, o foro de coordinación de bacharelato para este tipo de consultas xerais. Ben? A segunda aportación son uns consellos para que teñades pois unha boa traxectoria neste curso académico, vale? O primeiro sería acceder á aula virtual o antes posible para que vos poidades familiarizar con ela pois con o antes posible, de acordo? Aproveitar tamén para presentarvos ao profesor e aos compañeiros, e se tedes xa algunha dúbida inicial, pois xa podes preguntala, de acordo? Despois, relacionado co acceso á aula virtual, accedede con frecuencia a ela, porque os materiais que se utilicen nos cursos das distintas materias irán aparecendo pouco a pouco. É dicir, os materiais do curso de cada materia non están colgados xa de partida todos eles, sino que cada quincena os profesores iremos subindo novos vídeos coas explicacións, aparecerán exercicios e as guías de consulta e de estudo teredelas xa dende o inicio de cada quincena, vale? Pero como mínimo cada quincena deberedes entrar algunhas veces, vale? Raquel indicaba 2 veces por semana, sería recomendable, se podes facelo máis, mellor, vale? Pero non deixedes de entrar nela ata as datas próximas aos exames, porque senón ides ter moito material para consultar e estudiar, de acordo? Ben, relacionado cos materiais de estudio, tedes a vosa disposición, ou teredes, os vídeos coas explicacións dos profesores. Recoméndovos que as vexades, porque explicarán as guías de estudo dunha forma máis pormenorizada, vale? E farán fincapé nos puntos principais de cada unidade didáctica. E tamén os exercicios é recomendable que os fagades, aínda que non sexa obrigatorio entregalos, serven moi ben para repasar os contidos estudados e, se tedes dúbidas, identificalas e poder preguntalas ao profesor con tempo suficiente para resolvelas, vale? Despois, non teñades medo de facer preguntas aos profesores. Nos estamos aquí para explicar os contidos das materias e resolver todas as dúbidas para que todos os alumnos poidan superar as materias con éxito, de acordo? Entón, calquera dúbida que teñades, pois preguntade, que nos estamos aquí para axudarvos. E por último, e tamén moi importante, mirar o documento do calendario académico canto antes, porque aí podedes ver cales son as datas dos exames, as das avaliacións, cando saen as notas dos exames publicadas, e tamén vos axudará a programar o voso estudo, vale? Entón, dependendo das circunstancias persoais de cada un de vos, pois teredes que ver canto tempo lle podes dedicar a estas ensinanzas. Pero moi importante, sede constantes, entrade á aula virtual con frecuencia e todas as dúbidas que teñades, preguntalas. Con iso, pois eu espero que teñades un curso académico satisfactorio, de acordo? E pola miña parte, nada máis. Darvos a benvida e que vayan ben estas ensinanzas. Moitas grazas, Carlos. Pois nada máis, moito ánimo. Espero que aproveitedes e saquedes proveito ao curso.